O Ourense Film Festival participa no roteiro Elas Produtoras Executivas, que organizado por Agapi, co patrocinio da Deputación de Ourense, vai percorrer os centros de ensino de secundaria da provincia para aumentar o interese no feminismo entre o alumnado e dar visibilidade ás produtoras executivas galegas. A proposta preséntase como un punto de inflexión fundamental na visibilización do empoderamento feminino e no recoñecemento do traballo, o talento e a creatividade das mulleres produtoras de cine. Grazas a iniciativas como esta, ábrense camiños para que reciban a atención e o valor que merecen dentro da industria audiovisual. Cada parada deste roteiro constará da proxección do documental Elas Produtoras Executivas, unha peza na que se pon en valor o traballo das produtoras executivas contado en primeira persoa por elas mesmas, cun alto valor simbólico, ao poder ser un referente para espertar vocacións entre a mocidade. E o remate terá lugar un espazo de debate feminista con algunhas das protagonistas do documental, no que falarán sobre as súas experiencias, a súa traxectoria e tamén os seus plans de futuro. O roteiro para a provincia de Ourense dará comezo o vindeiro 10 de xuño no Instituto Xermán Ancoechea de Tribes e as convidadas para este primeiro debate serán Candela López como representante do OUF e a produtora Rosa Taboada.